Castelao decía: nós non somos separatistas, vos sodes os separadores. Permítame, por tanto, que conclúa cunha última cita de Castelao, o das medallas, señor Feijóo. Nos comprendemos que a un galego, a un vasco ou a un catalán que non queira ser español se lle chame separatista. Pero eu pregunto, como debe chamarse a un galego que non queira ser galego, a un vasco que non queira ser vasco, a un catalán que non queira ser catalán? Estou seguro de que en Castela a estes compatriotas lles chamarían vos españois, modelo de patriotas, cando en realidade son traidores a si mesmos e a terra que lles deu o ser. Estes sí que son separatistas. Señor Feijóo, rectifique, non sexa traidor a si mesmo, non sexa traidor á terra que lle deu o ser. Moitas grazas.